Boas. Este traballo consistía en entrevistar a unha persoa coidada, que neste caso a miña avoa é unha coidadora. A persoa coidada non é tanto así, porque miña avoa pode saber perfectamente por si mesma para moitas cousas. Aínda que ten 84 anos, pode facer perfectamente de comer, de feito faino moito mellor que calquera outra persoa da casa. Tanto eu como a miña nai aprendemos dela, e bueno, isto xa o veredes despois un pouco máis adiante, e nada, pero claro, hai algunhas cousas que son máis difíciles porque non se arranxa tan ben, e neso é o que lle axuda a miña nai. Bueno, ora, primeiro, vamos a entrevistar a miña nai, e logo pasaremos con miña avoa. Ben, este é a miña nai. Hola. Agora vou facer unha serie de preguntas acerca de miña avoa, como sabes. Bueno, cando eu nací, ti ibas a traballar, e claro, eu tiña que dar con alguén, como íbamos con meus avós, o máis fácil era que tanto a miña avoa como o meu avó quedaran comigo, non me coidaran. Como foi este tránsito? Pois, a ver, eu a partir dos 6 meses que tiñas ti, fui traballar outra vez. Despois, bueno, a labor de cuidarte pertenecía a teus abuelos, bueno, antes eu iba a traballar. Bueno, despois eu traballaba hasta as 6 da tarde, e despois, claro, xa me encargaba eu, pero, mentres tanto, quen te cuidaba, quen che daba de comer e todo eso era teus abuelos. Sí, perfectamente. Home, daquela tiñan, que tiñan, por 60 e pico anos. 60 moi largos. Sí, 68, así, diría. Vale. Entonces, despois, así que eu chegaba, xa me encargaba eu de cuidarte a ti, e eles xa tiñan un ratiño máis de descanso. Pero claro, agora son algo máis vellos, hai cousas que non se valen tanto por si mesmos. Por exemplo, non sei se hai algunha cousa na que tiñas que axudar. Pois, por exemplo, se teus abuelos teñen que ir ao médico, pois vou eu con eles, porque eles non... A ver, claro, para ir ao médico non se entenden como é debido, porque ao mellor o médico está explicando unha cousa e eles chegan a casa e non saben como dicilo, non saben dicirche realmente o que lle dixeron. Entonces eu vou con eles, e así oio o que o médico lle di, e igual cos medicamentos, que vou eu á farmacia, cómprollos, e despois na casa explícolle. Claro, que teñen que tomar isto, tal... Claro, de que maneira os ten que tomar, e cales son para cada cousa, sí, tal. Outra das tarefas que lle axudo tamén é, por exemplo, ir ao súper. Porque, bueno, agora que xa estamos nos tempos que estamos, nos tempos estes de pandemia, pois antes ainda iban eles, ao mellor por buscar calquer cousa, pero agora suelo facer eu a compra sempre, porque, a ver, máis que nada por medo a que se contagien ou cousas así. É máis non van estarse lavando as mans... Exactamente, a máis, bueno, é o máis normal, porque, a ver, eles agora xa teñen os seus aniños tamén. E despois tamén axudolle os fins de semana, pois en vez de facer teus abuelos comida, fago eu. Claro, por exemplo, limpar a casa... Bueno, limpar a casa, eso xa... sí, tamén. Vale. Bueno, pois hasta aquí falamos con miña nai. Ora vamos pasar a falar con miña avoa. Bueno, agora imos falar con miña avoa, e na que eu chamolle madriña, porque as dúas cousas, madriña e avoa, pero eu chamolle madriña, desde pequena. Non sei por qué, pero é este. Bueno, contame así que facía desde pequeno, sabes? De pequenos íbamos coas vacas, aos arroz. Con vosos pais ibades para ali? Aí levábamos unha vaca a corda, ou dúas, aí ian comer, e depois íbamos para casa. E quen facía a comida? Chegabades á casa, quen fixera a comida? E comida a abuela. A abuela. Ela facía outras cousas, ou estaba cas vacas tamén, ou dedicábase máis a facer a comida? Facía a comida, sacaba, botaba de comer as galiñas, e así se cousas. Claro. Eso da casa. Claro, porque antes falarme de galiñas, Galiñas, porco. Claro, a carne xa, supermercados non había. Non, comíamos todo, carne de porco, un caldiño, unhas pepiñas, así, e unhas orellas polo entruido. Claro. É porque tamén, claro, plantaba de horta xa todo dali. Todo de horta, viña todo de horta. Todo natural, que agora vas ao súper é todo artificial. Claro.
E para lavar a roupa, como vos aclarades? Porque agora vas rapidamente aí abaixo ou na casa que tes unha lavadora e ala. Sí, pero antes eso non sabía que era. Claro. E íbamos ao río, había unhas pedras no río, e lavábamos ali no río. Lavábamos unha bañeira de roupa na cabeza, a 1 kilómetro separado da casa. Depois, lavábamos primeiro a roupa escura, colábamos na silveira para que se fora enxugando. E depois lavábamos interior, mentre que se enxugaba aquela, para que non nos pesara tanto, para vir para a casa. E depois traíamos... Ai, claro, porque mollada pesaba máis. Hombre, a mollada traíamola na cabeza e outra bañeira debaixo do braço, con xuita. Pero eso pesaba moito, non? Pero Había que traerla, non había outro remedio. Claro. Na mesma línea, panadeiros había. Cá non sabíamos que era panadeiro, facíamos o pan na casa. Todos erades panadeiros, todos sabían facer o pan. Sí, cocíamos unha bruguinha para 8 días. Amasábamos na artesa. Botábamos unha fariñinha de millo. O millo da casa tamén. Millo da casa. Era todo natural. E depois amasábamos a bruga, mentres que iba levando, cantábamos o forno. Depois botábamos unha pá, chamaban unha pala, chamábamos unha pá. Botábamos no forno. Tiña así unha gordura como de 30 centímetros ou máis. É que era unha pá. Era unha pala, Así, larga. de madeira. Larga, porque senón queimaba xa botala no forno. Claro, como o que fan agora as pizzas, nas pizzerías seguro que utilizan eso. Claro. Claro. E despois tapábamos a porta do forno, toda na volta, con barro. As 2 horas abríamos, mirábamos, se non estaba cocida, xa podíamos abrir a porta. E despois comíades nesa broa 8 días. 8 días, cada día sacabas un cocachinho que te facía falta para comer a mediodía ou a mediodía, a pola miña meia-noite, que era o que había. E despois comíamos así 8 días. E agora queixámonos, que hai que estar un día seguido comendo no pan ou ao mellor medio día do outro. Pero aquilo era natural, a este era moi artificial. Ai, ese conservabas mellor, está máis blandiña. Bueno, a broa, pero sería moito mellor cada hora, que agora tamén hai broa. E probáchela? Sí, pero non ten comparanza para antes. Nada. Nada, porque xa non saben facer. As cousas antiguas estaban moito mellor cada hora. E contame así que comidas comíades diariamente, cal era a comida por excelencia? Un caldiño. Un caldo? Sí, botábamoslle un pouco unto, un cachiño de carne de porco, cando había. Unhas bersiñas e unhas pataquiñas, como ese caldiño pasábamos 3 veces ao día. 3 veces ao día. Desayunar co caldo, comer co caldo e cear co caldo. Así sempre. Claro, e pois claro, ainda ibades á areira, e iso non mantiña moito, porque claro, se non levaba carne. Sí, pero xa non estaba datada aquilo. Daquela non había... Non se comía moito, pero a xente era moi divertida. Facía como gitano. Sempre cantaba e bailaba e religa bandeira. E ti tesme que contado que ese caldo levabades aos sonaleiros. Os sonaleiros ao monte, homens que tiñamos cortando toxo. Collíamos unha cesta na cabeza, agarrábamos unha cesta, poñíamos a pota do caldo dentro da cesta. E unhas cucas de barro todo na volta da pota. Pero depois comer o caldo. E un cacho de broa, e íbamos a levar, e se poñíamos un mantelo por riba a cesta, facíamos un molido dunha toalla ou dun trapo, para que non nos queimara na cabeza, e íbamos a levar ese caldo a 3 kilómetros de distancia. Es unha persona só co caldo? Con eso todo, na cabeza. E claro, como che queimaba a calor da pota, tiñas que botar un molido, que senón E por que levaríades na cabeza? Pesaría menos que... a onde o quería levar? O caldo non podía levar un caldeiro. Non todo quedou olvidado antes tampouco, porque, por exemplo, o caldo ahora seguimos comendo e todo isto, e as orellas tamén. E ahora que pasamos o entroido, claro, ahora fanse máis, porque é a época de facelas e tal. Iso, a ti esa receta quen te enseñou? Aprendi dos antepasados, dos meus abuelos. Eso já vai moito de atrás.
Claro, pero iso facíase na máis así polo entruido. Polo entruido. Nada de postres así un día calquera. Ai, un día calquera non había postres. Non había postres, nunca. Nunca, eu nunca o vi. E nos cumpleaños esas cousas tampouco. O aquilo daquilo non existía. Os anos a miña sós. É a min este tema que me interesa moito, que eu sou moi festeira. Antes festas había, así, romaría destes. Había festas, pero as festas antes íbamos andando, se cada 10 kilómetros ou máis, andando e viñamos. Íbamos de merenda, levábamos cada unha comida, íbamos a misa, depois merendábamos, e depois bailábamos toda a tarde, hasta as 10 ou 12 de noite, e depois viñamos. Claro, as vosas festas máis ben eran pola tarde, Non era unha hora que marchamos ás 12 para a festa. Non. Antes ás 12 já había que estar na casa e ás guantas, porque senón xa non podías. E había orquestas, é así, ou como era a música? Un boiteirinho, ou depois vai unha banda de música, pero... Claro, por exemplo, ahora eu que vou ao baile gallego, ese baile gallego saliu de ali, das festas, esas. Saliu das festas esas, porque antes había aquí un gaiteiro que le chamaban un encacho. Tiña un bombo, mas unha gaita. Era a música que había. Pois mira, a tradición vense conservando, E agora gostaríame que me falaras así un pouco dos novos avances que viñeron estes últimos anos, porque, por exemplo, antes luz non había. Non había máis con candil, e penidábamos con el, e facíamos todo co esa luz. E víamos tamén antes co esa luz como vemos a preca luz eléctrica, porque como nunca outra víamos. Claro, estamos acostumbrados a iso e chegaba. E chegábamos lá. Claro. E pois cos coches igual, non? Antes coches nada. Os coches xa había poucos, se cada era para ir a un sitio, había un camión, e tiñas que ir ao alto, como a cancar a baceros. E vedes ali todos os piñatados. Apinotados ao alto. Pero xa non se viaxaba, como agora, porque... E onde ibas? E o máis longe ti que foras, onde fui? Bueno, podías ir, por exemplo, hasta Carballo, terá 60 kilómetros, a tudo máis. E aquí ibades a Carballo, por que? Non se cadra había unha cousa que te dicían que era interesante ver Calquera cousa. que te parecía a ti unha verdade. Pero moi raras veces, eso... E claro, depois para sacar o carné, por exemplo, o padriño sacou o carné. Sí. E resultou difícil. Ti crees que resultou difícil así adaptarse a iso? Bueno, algo máis difícil que os da ahora é... Claro, porque agora xa estamos acostumbrados a ir no coche e dicir esta señal, stop, vale. Sí, Pero claro. Pero daquela non sei. Claro. Daquela xa non había sinales. Xa sí, A rumbo. A rumbo. Como non tropezasen a xente, xa pasaba. Nin quen che dicía nada. E por exemplo, Madeleine, eu teño curiosidade. Antes Padriño emigrou a Suíza, non alo... Bueno, cando eran os tempos de Franco, que aquí xa se sabe, marchou porque non había traballo, non? Sí. Non había traballo, claro. E ti como te comunicabas con ele? Chamábalo? Non, porque como había de chamarse, non había teléfono nin cousa nin como deses. Non existía. Eso víase, eu non vin, aquí non se vía, nos pueblos. E como falabas con ele? Pois escribíache unha carta cada 8 ou 15 días. Esa cadra escribía cada 15 días. Esa cadra unha carta ainda tardaba un mes en chegar, chegaba cando quería. E canto tempo botou-lo? 9 temporadas de 9 meses cada unha. Dios. Eu teño entendido que cando a mamá naciu ele ainda estaba aló, non? Tamén. Estaba. Claro. E tuveches que ocupar ti de mamá sempre. Bueno, tiña irmáns. Tiña irmáns. Claro. E axudábanche. Claro. Bueno. E bueno, ahora vai nos enseñar aquí como se fan unhas orellas, porque eu aprendín así, e agora para que vos aprendades tamén. Contanos, a ver, primeiro que hai que facer? Primeiro botas ir uns ovos. Uns ovos. Así, por exemplo. Darías de sal. Sal, agora. Vale. Agora unha pouca levadura. Así esmajado. Agora que lle vas botar? Limón? Vou exprimirlle un limón. Agora já tenho os ovos, así. A máis a levadura. Agora botamos de farinha. Así en cantidad como? A que ti ves? A cantidad máis ou menos, a que se vexe.
hasta que te a masa como a do pan. E unha vez todo dentro, hai que amasalo así, non? Sí, unha vez todo dentro hai que amasalo así. Como a masa o pan. E ten que dar blandiño? Como o pan de trigo. Un pouquinho máis blando que o pan de trigo. Bueno, aquí temos a masa. E agora eu corto así. Así. E estiro o estornudillo. Así gordiña, que quede gordiña, non? Que quede gordiña, porque as de agora son moi delgadas. Pero non saben como estas. Claro, porque así chupa mellor despois o anís, non? Claro, porque despois, cando as teña feita, boto un chorro de aceite de anís por riba. Así mollamos algo o rodillo en Aceite. aceite. Para que non se pega a masa. E o mesado algo tamén. Agora amasámolas así, todas estas. E xa vos enseñaremos o resultado. Estamos aquí ahora, manos a la obra, co anís, as orellas ali estiradas e o aceite ben quente, para que ollen. Bueno, ahora xa acabamos, temos aquí orellas pa media parroquia, porque sempre facemos así, moitas. E nada, aquí veñen as que participaron no vídeo. Gracias.